Que creemos claramente que Galicia perdeu unha oportunidade para poñer ante os ollos de todo o mundo unha visión de país, unha visión de Galicia e o que sería unha proposta que ante todo o mundo, máis de 150 millóns de habitantes que seguramente dicen que nos viron, pois podíamos ter unha visión que se desaproveitou. Temos unha percepción que o goberno galego estuvo máis pendente de facer unha imaxe do propio goberno do presidente que de Galicia. E nós queremos resaltar que creo que o Partido Socialista mantuvo un comportamento absolutamente razonable, un comportamento de Estado, pero que o propio goberno galego desaproveitou unha oportunidade histórica para Galicia. Mañá se vai a debatir no Parlamento galego sobre todo eso, por eso que eu non quero adiantarlle ningún dos outros elementos, pero creemos con claridade que non fai falta que nadie interprete as palabras de Benedito XVI e, dende logo, desde o socialismo galego, queremos reiterar a nosa confianza nas políticas sociais do goberno deste país. Queremos decir que nos sentimos orgullosos de a lei que lle dá dereitos a todos aqueles ciudadanos que teñen unha opción distinta de familia. Que non compartimos para nada que o destino da muller sexa traballar na súa casa. Que non compartimos para nada que a lei do aborto sexa unha lei que limita dereitos, senón que amplía claramente os dereitos da muller. E tamén queremos dicir con claridade que se aumenta o laicismo en España e en Galicia, creo que algo tería que mirar a Iglesia para sí mismo para saber por que está pasando eso. Creo que non se pode culpabilizar a nadie, senón que hai que mirar cara adentro. Eu creo que a ciudadanía de Galicia este fin de semana tamén mandou o seu mensaxe. Un mensaxe que o quixo entender e o que o queira entender está moi claro. Un mensaxe de respeto, pero ao mesmo tempo un mensaxe que creo que ten que definir que a Iglesia ten que ter os cometidos da Iglesia e o Estado ten que ter os cometidos do Estado. E cada vez que a Iglesia fala de cuestións de Estado, creo que non é correcto e creo que o Estado, tamén como Estado confesional, ten que sempre estar respetuoso tamén e distante coas políticas da Iglesia. Tamén estivemos analizando un dos momentos que vai a ser clave para nós nas próximas datas, que é a Convención Municipal. Unha convención municipal que celebramos o día 20 deste mes, aquí en Santiago, e que vai a reunir a máis de 1.500 homes e mulleres do socialismo galego e do socialismo nacional para falar de estrategia municipal era para adquirir un compromiso político con Galicia a través dunha serie de propostas que van a ser o denominador de todas aquelas políticas municipales que facemos en toda Galicia. Permítanme que lle recorde que neste momento máis da mitad dos galegos e das galegas teñen un alcalde socialista. Temos datos para manifestar que temos a percepción de que vamos a renovar ampliamente a confianza das galegas e dos galegos, pero queremos facelo tamén a través de un elemento que vai a ser de darlle propostas de modernidade, de calidade de vida e de aqueles elementos todos que van a garantir que se entra nunha nova etapa, nun novo ciclo económico, donde as políticas sociales e as políticas de crecemento económico van a ser o común denominador para a política dos socialistas. Nos vamos a seguir traballando en Galicia. Creemos que estas eleccións municipales para nós teñen un punto de inflexión o día 20 de novembro en esa convención municipal e, dende logo, estamos absolutamente convencidos de que vamos a acadar de novo a confianza da maioría dos galegos para seguir gobernando aqueles grandes ciudades, vilas e pequenos pobos de Galicia e para acadar ese obxectivo que non renunciamos nunca, que é consolidar as diputacións que temos
e acadar de novo a Diputación de Pontevedra e a Diputación de Ourense. O que está claro é que en Galicia o transfuguismo é sinónimo de Louzán, Baltar e Feijóo. Eles son os que compran con diñeiro público as vontades deste país. E, desde logo, dentro dese ranking, quen vai de primeiro é Louzán. Quen vai de primeiro é Louzán. Mos, Silleda, Gondomar. Este señor sabe perfectamente que non ten ninguna oportunidade de ser presidente da Deputación se non leva os tránsfugas nas súas listas. E dedícase a ir comprando con diñeiro público as vontades populares. Eu creo que o Partido Socialista de Galicia deixou clarísimo que lle damos ao Partido Popular en Galicia unha oportunidade de demostrar o seu compromiso ético. Da ética de Louzán, nós non esperamos nada. Nada. Feijóo terá que ver se se pon do lado de Louzán e da falta de ética ou do lado do compromiso da ética política municipal en Galicia.